O espírito do Nadal xa chegou a Ribadumia. O Concello arrancará a programación destas festas este venres co acendido do alumeado na Praza do Concello. A partir de aí desenvolverase unha completa programación ata o 11 de xaneiro. Entre todos facemos unha programación moi atractiva para o Concello que permite precisamente compartir momentos entre veciños, amigos, familiares e tamén entre, nenos e nenas que é unha alegría. Unha programación que é realidade grazas á implicación de varios colectivos do municipio. Un deles, a comparsa Os Disfrutóns, está detrás do Carnival Fest, proposta que vai ter lugar xa este domingo. Temos un DJ, ben Javi Solla, teremos hinchables tamén que nos donaron para facer unha festa un pouco máis infantil. E haberá un mercadillo de Nadal onde venderemos algunhas cousas para recaudar un pouquiño para a comparsa. Outro dos momentos máis agardados será a visita de Papá Noel coa colaboración de Salnés Racing. Vamos a facer, vai a ser un desfile desde a Casa Lede de Leiro, pasando hasta todo por aquí por Barrantes, hasta os Castaños, en colaboración con Papá Noel, que vamos a facer os coches decorados, coches, motos, todo o que se queira animar. E despois regresaremos aquí á Praza do Concello, expoñeremos os coches. Outro dos momentos máis agardados pola rapazada é a cabalgata de Reis. Vamos a colaborar como todos os años con la cabalgata de Reyes. Están todos los niños invitados para ir con nosotros y los papás en hacer la carroza y hacer los disfraces. Ademais, este a ser un Nadal moi solidario en Ribadumia cunha recollida de alimentos para Cáritas, da man do CRA e o AMPA e outra de xoguetes a través do colectivo Ribadumia Agárdate. A recollida vai estar en 3 puntos. Un é a ferretería de aquí, Brico Salnés, outro é o propio Concello e outro punto está o restaurante Os Castaños. Vale, a idea é repartir un pouquiño así en 3 puntos diferentes, onde poden deixar os xoguetes hasta o 19 de decembro. E a isto hai que sumar 4 concursos, o de postais, o de decoración de vivendas, o de decoración de escaparates e o de carrozas de reis.